Benvidos á Festa do Orgullo 2020. Este ano temos que celebrala por separado, por causa da pandemia, pero non queríamos deixar pasar un ano sin xuntarnos, ainda que sexa virtualmente, para celebrar un día como este. E aquí me tedes, vestida de gala, nunca mellor dito, para celebrar esta festa. Porque esta festa, a reivindicación que conleva, que vai detrás de toda a festa do orgullo, foi moi difícil de conseguir e de manter ao longo dos anos. Se non conseguiron os orcos, os cromañós, os intolerantes, parala, pois tampouco vai conseguir un virus, por moi corona que sexa. Así que... Vale, parece que non me está desoindo. Pois mira que é raro, porque na miña casa comunicámonos a gritos de toda a vida do noso Señor. Pero bueno, vese que tamén debe andar o virus por aquí facendo das súas. Agora escoitaseme. Perfecto, pois adiante. Pois nada, imos empezar coa parte máis seria e máis reivindicativa deste acto. Vamos facer unha charla, un faladoiro, con diversos integrantes do colectivo LGTB+, e a charla vai ser moderada por Carmen Fernández Morante, que é decana da Facultade de Ciencias de Educación da USC. Por favor, Carmen, adiante. E vai a estar tamén Patrick Aleix do Pico, representando a Amizando, benvido, e Isabel Nolla, representando a Arelas. E, por suposto, Helio Marcial Miramontes, representando a Avante LGTBI+. Aí estamos. Pois eu, sin máis, volvo dentro dun cachiño, agora deixo que eles falen do seu tema e dentro dun cacho, cando eles rematen de falar cousas moi interesantes, por favor, estade aí, volveremos coa música e con outras cousas. Veña, deixo vos. Moi ben, pois moi boas noites a todes. En primeiro lugar a vos. É un prazer, é un honor para min estar neste espazo tan relevante da nosa cidade, en esta compañía, para mí tan importante, na compañía de Helio, de Patrick e de Isabel. Quero tamén saludar a todas as persoas que nos siguen a través das redes, na distancia, no virtual, e agradecer tamén a súa participación nesta situación que non nos permite estar pertos físicamente neste teatro. Quero compartir con vos, pois, a beleza deste espazo e saudaros moi cordialmente. Ben, acompáñanme hoxe neste debate tres persoas que representan o abano da realidade trans na nosa cidade. En primeiro lugar, Helio, que representa a Avante LGBTI+. Avante LGBTI+ é, o meu xuízo, a asociación LGBTI máis activa de Galicia, entre o colectivo Xove, pero que máis actividade desenvolve nos últimos anos, sobre todo no ámbito da universidade, pero non só. Avante inclúe na súa asociación a todo o abano das realidades LGBTI+, e traballan conxuntamente, e Helio representa aquí, como coordinador, a Asamblea Trans da asociación. Benvido, Helio, e moitas gracias por acompañarnos. Patrick representa como presidente, flamante presidente, recentemente nomeado e elexido, de Amizando, a Asociación de Xoves e Adultos Trans, que tamén traballa non soamente en Compostela, sino en xeral en toda Galicia. Benvido. Avante representa, penso eu, que a primeira e ata o momento a única asociación trans, exclusivamente traballando pola realidade trans, que existe en Galicia e que tamén se caracteriza, a meu xuízo, polo seu afán integrador e de traballo sempre con outras asociacións dos colectivos por sumar e traballar xuntos. Benvido, Patrick, un placer tamén coñecerte. E Isabel representa a nosa tamén querida asociación Arelas, unha asociación que leva unos anos tamén pegando moi forte en Galicia, por suposto tamén en Compostela,
a prol dos dereitos dos nenos, dos menores, dos nenos e das nenas trans. Isabel é a secretaria da asociación Benvida, unha aperta moi grande tamén para a asociación Arelas. De Arelas mencionarei o seu traballo ímprobo, sobre todo no acompañamento das familias e dos menores trans de Galicia e sobre todo tamén no traballo en prol dunha educación máis inclusiva, con iniciativas tan importantes como o protocolo de igualdade de xénero que neste momento está vixente e actuando nos centros educativos galegos. Ben, pois dito isto, esta presentación que eu fago deles é unha presentación meramente descriptiva, pero sí que eu quería empezar a mesa de debate cunha pregunta moi persoal, que probablemente a todos nos permita coñecer un pouco máis a fondo, porque detrás das realidades LGTB hai persoas, hai historias, e esas historias nos axudan a entender e, sobre todo, a querer as realidades que son distintas. Entón, eu vou formular unha primeira pregunta aos meus convidados que directamente ten que ver con que é o que significa ou ha significado para vos a realidade trans e como marcou as vosas historias persoais. Empezamos por ti, Patrick? Vale. Para min, sinxelamente, significou cambio. É dicir, dende o momento en que eu descubrín o mundo trans, comecei a descubrir un mundo de construción continua que implica cuestionarte os teus privilexios e intentar mellorar como persoa. Moi ben. Ese camino, para ti, lanzoute a un escenario diferente, imagino que complexo, pero tamén apaixonante. Sí. Moi ben. Elio, é para ti? Para min, pois a realidade trans, que é un pouco o tema deste faladoiro, para min realmente a realidade e realidade trans son o mesmo, porque non, porque todo o que fago na miña vida é trans, porque eu son trans, non? Como persoa non binaria, considero que é algo que me afecta positiva ou negativamente en todos os aspectos da miña vida. Pois no emprego, nos estudos, nas relacións de familia, de amizades, na miña relación co meu propio corpo, en todo, non? No activismo trans realmente entrei porque xa viña de outros activismos previos. Tiven a inmensa sorte de ser feminista antes de encontrarme como trans, e entón, pois, realmente iso é algo que continuei, digamos, na miña vida. Sigo a ser feminista e, ademais, pois, isto tamén estou moi cómodo no activismo LGBT. Moi ben. Moi importante esta identidade feminista tamén, probablemente nos dé tempo a falar delo al final, e da necesidade dun feminismo realmente inclusivo nestos tempos. Falaremos primeiro da transexualidade e logo falaremos de outros eixos como pode ser o do feminismo. Isabel, para ti tamén a realidade trans ten unha importancia vital grande. Sí, moi grande. Bueno, eu teño un neno trans de 16 anos que iniciou o seu tránsito hai 2 anos. E, bueno, pois antes deso, o meu coñecemento era nulo, pero nulo. De feito, nunca se me ocurriu pensar que podía haber crianzas trans. Eu non sei, era como se aos 18 anos xurdiran así. E, bueno, a verdade é que foi un impacto moi grande, porque enfrentaste esta situación con a ignorancia total e tes que poñerte as pilas. Tes que poñerte as pilas e bueno, pois informarte, formarte, buscar recursos e bueno, pois atopear elas, que ali coñecían un montón de familias que estaban na miña situación e bueno, pois ali apóllante e fan o... Bueno, acompáñante no tránsito, asesorante, desafogaste un pouco. Pero bueno, pero tamén coñecín historias
que un menor non debe vivir. Son historias desgarradoras, cando na túa casa te rexeitan, cando non te recoñecen, e non tes armas para combatir eso, porque, claro, eres moi xoven. E, bueno, é terrible, terrible. Pois aquí estamos en Compostela precisamente para decir ben alto que os nenos, os adultos, as persoas temos dereito a ser como somos e a vivir con felicidade. Nese sentido, Arelas ten un papel fundamental, está axudando a moitas familias e a moitas crianzas que o necesitan. E cada un de nós, desde as nosas asociacións, desde as nosas profesións, os nosos lugares de activismo, pois estamos tamén para acompañar aos nenos, as nenas, as crianzas trans, les, gays, etc., intersexuais, etc., bisexuais. Entón, imos facendo un camiño, hoxe gústame moitísimo que cada ano a festa do orgullo é máis, vai a máis, e cada vez máis tamén a cidadanía se implica, non? Estamos vendo estes días o que pasou en Málaga, nun pobo no que a cidadanía rexeitou tamén esos comportamentos e obligou a mudar, entón agora mesmo xa é imparable, imparable nos símbolos en todas as institucións públicas, ata a Guardia Civil, en estes momentos, e imparable tamén na educación e nas calles. Moi ben, teño para mí que estamos no tempo das persoas trans. É o tempo das persoas trans. Por qué? Porque neste momento todo colectivo penso que ten unha débeda con elas, como precursores tamén do movimento LGBT, pero neste momento como persoas suxeitas de dereitos que teñen que acadar esos dereitos e nós temos que estar detrás deles, detrás de vos, empuxando para conseguilos. Ben, gustaríame, por tanto, falar agora do presente da realidade trans. Estamos no tempo da realidade trans, pero vamos a falar do presente e do que debe de ser ou pensamos que debe ser o futuro. De acordo? Gustaríame facer unha pequena ronda tamén para que compartirades coas persoas que están seguindo este faladoiro, este debate, as principais problemáticas, porque é unha realidade, o colectivo trans enfréntase a múltiples dificultades, problemáticas e necesidades no día a día, non? Dende os menores, os adultos, os xoves, os maiores. Entón, vos parece que fagamos unha primeira rolda, neste caso Isabel, cales son as principais problemáticas ás que os nenos de Arelas se enfrentan, que son menores de idade, que están escolarizados, e as necesidades que detectáis no día a día dende a asociación? Bueno, o primeiro escollo que encontramos as familias é a documentación, o sea, o nome. Un neno, unha nena, o primeiro que quere é que o chamen por o nome sentido. Bueno, para isto tes que presentar, para que che cambien o nome na documentación, tes que presentar informes de saúde mental, informes de endocrinoloxía, certificar 2 anos de tratamento, e despois entre este tempo, as citas médicas, e o que tarda todo este proceso, claro, son persoas xoves que o tempo para eles é moi importante, e a veces desenvolven caracteres que non queren desenvolver, que iso se podería evitar con a aplicación dos bloqueadores hormonais. Bueno, para eles é bastante frustrante, porque eles non entenden por que teñen que esperar. Despois, no eido sanitario tamén nos atopamos, no mellor dos casos, con unha ignorancia do tema, e no peor, bueno, con unha transfobia e unha intolerancia que claro, é difícil de xestionar, porque ademais non tes armas e ademais, aínda estás coa amenaza de que se montas o pollo, non che dan os informes que necesitas, e bueno, a verdade é que é moi frustrante. No eido educativo, bueno, desde que se implantou o protocolo escolar, que, como ben diceches, foi promovido por Arelas, pois a cousa mellorou bastante, pero
aínda fai falta moito traballo, porque por exemplo, a formación do profesorado e do alumnado é voluntaria, é o centro o que require que se ofreza esa información, esa formación, e a veces non o fan, ou fano dunha forma sesgada ou interesada, e aí non se mostra a realidade das persoas trans, e iso é moi importante para nós, porque nas primeiras idades debería xa visibilizarse esta realidade e que non lles pase como me pasou a min e outras moitas nais que nos encontramos con esta situación e non sabemos como manexala, non? Pero, bueno, xa digo que o protocolo foi un avance moi grande. O que pasa é que, bueno, despois está o tema dos libros de texto e o material escolar, que é totalmente binarista e heterocis normativo. Entón, claro, nos dibuxos e nas explicacións dos temas é todo binarista, ou eres home ou eres muller. Se eres home tes pene e se eres muller tes vulva. E entón os nosos fillos non se sinten identificados aí, e sintense excluídos, e pensan que o seu corpo está mal, e queren disimulalo, e avergoñanse del. Pero, bueno, despois tampouco hai programas nin protocolos contra o acoso transfóbico. Bueno, pois iso fai que non teñan medios para prevelo ou para actuar cando se produce. Entón, a que nos leva isto? A que todo depende da sorte. As crianzas trans teñen que ter primeiro sorte coa familia, porque sin a familia non hai camiño. Despois, sorte coa sanidade, sorte coa burocracia para conseguir os papeles, sorte para todo, pero nos non necesitamos sorte, nin tolerancia, nin palmadiñas na espalda, nos necesitamos leis que protexan os dereitos bueno, que nos den o que merecemos, porque iso, aínda que sean persoas menores de edad, son suxeitos de dereito, non son obxectos, son tamén suxeitos de dereito e necesitan vivir a súa identidade. Esta é a realidade así en grandes liñas das crianzas trans, non? Pero queremos tamén ter a idea, a información, a perspectiva da realidade dos maiores e dos adultos e xóvenes, non? E para iso, vos, los dous, gustaríame que nos axudárades, non? Por exemplo, se falamos dos xoves e adultos trans, cales son as principais problemáticas? Pois, seguramente o principal, o maior problema agora mesmo para as adultas trans é o desemprego, porque hai unhas porcentaxes do 70, do 80%, ás veces incluso maior, non? Dependendo de distintos factores. É máis grave en mulleres que en homes trans, é máis grave en persoas racializadas, en persoas migrantes, pero en xeral hai unhas porcentaxes de paro nas persoas trans totalmente inasumible. Iso, lóxicamente, provoca todas as demais desigualdades, non? Unha desigualdade económica absoluta, un risco de exclusión social altísimo, lóxicamente tamén moita da xente que está no desemprego realmente sí está traballando, pero está traballando sen un contrato legal ou sen unha protección, sen unha cotización, digamos, e entón tamén nese sentido hai unha desprotección absoluta. E incluso nos casos que se pode acudir a servizos sociais, por exemplo, ou algún tipo de axudas sociais para superar un pouco este desemprego, tamén en moitos casos nos propios servizos sociais tanto nos municipais ou nos autonómicos, tamén moitas veces nos encontramos con que as persoas que nos atenden non saben como atendernos, non teñen unha formación en diversidade de xénero, en diversidade sexoafectiva, nalgúns casos non entenden que podas estar en unha situación de
de exclusión social puramente pois, polo teu xénero, non? Que iso pode tamén dificultarche acceder a estudos superiores, que nese caso tamén é algo que aínda está pendiente, non? Agora que afortunadamente se vai avanzando a modo, pero vaise conseguindo, non? Pequenos avanzos no ensino primario, no secundario, tamén falta o que é o ensino non obrigatorio, non? Estudos superiores, que si tamén hai moita xente que non dá ese paso por motivos económicos, pero tamén por unha cuestión de non poder estudar co teu nome, non poder ser ti, digamos, e iso, pois, tamén agrava aínda máis a cuestión do emprego, non? Ás veces, a pequena porcentaxe de persoas trans que si teñen un emprego, tamén hai moitas desas persoas que realmente o teñen no armario, e non son visiblemente trans, ou xa fixeron a transición e ninguén no seu traballo vai saber nunca que son persoas trans, porque hai un medo moi real e moi comprensible á discriminación e incluso ao despedimento ou a que non che renoven o contrato puramente por iso, non? Por ser trans. Eu penso que a cuestión do emprego é seguramente o máis grave, pero tamén en atención médica, non só nas unidades de xénero específicas, senón en todas as especialidades médicas e psicolóxicas, tamén existe un descoñecemento inmenso. E, por desgraza, tamén nos encontramos moitas veces con que as persoas trans adultas tenden a ir menos ao médico, tenden a tratar menos os seus problemas de saúde para evitar esa situación de confronto, pois de que lles falen co xénero equivocado, que utilicen o nome equivocado ou que directamente non as traten. No caso dos homes trans, por exemplo, moitas veces teñen problemas para acceder aos xinecólogas. Hai toda unha serie de problemas que seguramente se comezaría a solucionar formando aos profesionais da sanidade, de servizos sociais, da educación en cuestións de xénero. No eido sanitario, Elio, temos un doble problema. Por unha parte, a falta de atención especializada, pois igual que unha persoa con unha enfermedade oncolóxica precisa un tratamento especial e unos servicios axeitados á súa realidade sanitaria, pois unha persoa trans, unha muller en a posmenopausia, por exemplo, necesita unha atención especial, pois unha persoa trans na súa historia vital e nas distintas etapas precisa tamén unha atención sanitaria adecuada. Esa é unha realidade que está por construir. Pero hai un concepto que dá moito medo e que está moi relacionado tamén coa realidade sanitaria deste país e como se aborda as persoas trans dende o eido sanitario, que é o concepto de despatoloxización. Se fala deste concepto como se fora casi, vamos, o demo, non? Por que así, falando de forma sencilla, sinxela, para que a xente o entenda, por que o colectivo trans precisa que se aposte nesta nova lei ou nestas novas leis que se van a desenvolver probablemente nesta legislatura por unha despatoloxización da transexualidade? Eu adoito explicalo dunha maneira moi sinxela, e é que, por exemplo, eu son unha persoa, son doente crónico, teño problemas de saúde, pero ningún deles está relacionado con ser trans. Eu son trans, por un lado, e polo outro lado, teño doenzas crónicas. Si necesito ir ao médico e que se me trate correctamente polas miñas doenzas crónicas e que se teña en conta o feito de que son trans, pero non necesito ir ao médico por ser trans. E esa é a despatoloxización, que si teñamos acceso a un servizo, pois, as unidades de xénero, a endocrinas, a tamén acompañamento psicolóxico para moitas persoas que realmente o precisamos ou que o queremos, pero que non sexa unha obriga, e sobre todo iso, que non se trate a transxeneridade como un diagnóstico médico. Exactamente, como unha patoloxía, non? Esa é a realidade, non? O decía Isabel, é dicir, os nosos nenos teñen que pasar un calvario para recibir o seu tratamento sanitario, ese calvario acaba nun diagnóstico de disforia de xénero, non? É dicir, en unha abordaxe, unha definición da transexualidade como unha patoloxía. Patrick, outro concepto perigoso, non? Pero moi importante é, hoxe en día, penso que
o que ten que ver coa libre determinación de xénero, non? Despatoloxización, libre determinación de xénero, tamén para que nos entendan as persoas que igual teñen menos coñecemento da realidade. A que nos referimos cando decimos que as leis teñen que recoñecer esa libre determinación de xénero ao colectivo trans? E por que é tan necesario? Porque date conta que ti se lle negas a identidade a unha persoa, por exemplo, ti como persoa cis, imagínate que por un erro nos teus documentos puxese outra cosa, ti te sentirías cómodo con eso? Claro. É tan sinxelo como eso, é dicir, nos non estamos pedindo que se nos den dereitos especiais por encima da poboación cis, estamos pedindo que se nos den os mesmos dereitos, exactamente. Negar a identidade a unha persoa é perigoso, xa hai precedentes, temos un montón de suicidios de adolescentes trans, e isto non pode seguir así. É dicir, que non necesitamos tutelas para que nos digan quen e como somos, non? Esta tutela é a tutela que o Estado agora mesmo exerce sobre o colectivo trans e non a exerce sobre outros colectivos. Por iso estes dous conceptos, despatoloxización e libre determinación de xénero, son tan importantes. Logo falaremos das reticencias aos problemas que están plantexando no ámbito do movimento feminista, non? De acordo? Patrick, da realidade dos maiores, por exemplo, pensando en referentes que tenemos no ámbito trans, como Kim, como outros moitos, cales son os principais problemas que se lles plantean e necesidades? Agora mesmo a desprotección que teñen, o abandono e os problemas de saúde que acarrean e que hai que retroceder moito no tempo para entender as problemáticas. Por exemplo, estamos falando dunha xente que estaba perseguida por leis que estaban promovidas por unha dictadura. Isto quere decir que a hora de documentación, ata o 2007 non puideron acceder a súa documentación oficial. Cando ti lle negas a identidade, o problema que ten é que teñen, aparte dos problemas legislativos, estar perseguidos, perdón que me estou indo do fío, é que a esperanza da vida dunha persoa trans maior, bueno, dunha persoa trans en xeral, sobre todo das mulleres trans, ronda os 50 anos. Te conta, ti cando tes unha esperanza de vida tan baixa, ao topar unha poboación trans maior é realmente difícil. É dicir, podes contalos prácticamente cos dedos dunha mano. En mulleres trans temos datos. É dicir, está iso. Despois están se buscas datos de homes trans directamente non os tes. Tendo en conta a brecha xeneracional, persoas non binarias xa non existen persoas non binarias maiores xa non existen directamente. Entón, como vivían prácticamente na clandestinidade, non tiñan acceso a un tratamento hormonal, dependían do mercado negro. Ti cando accedes ao mercado negro non tes garantías de que o teu tratamento sea adecuado, co cal acarrean un montón de problemas de saúde que agora mesmo as persoas que chegaron á idade de 60 ou 80 anos están a sufrir e non se lle sabe dar solución. Aparte que pola imaxe que dan xa se sabe a cisnormatividade da sociedade se lles dá de lado. Son persoas que nunca tiveron acceso a un traballo digno e polo tanto viven na pobreza. En Coruña mesmo temos un caso de que se lle concedeu unha pensión, pero non é suficiente. As condicións nas que viven non son suficientes para unha vida digna. Temos unha débeda moi grande cos maiores trans, cos maiores LGTB en general, pero especialmente cos maiores trans. En ese sentido, precisamos normas e leis que tamén nos permitan cuidalos, non? Unha referencia bastante actual deste tipo de normas pois está en Canarias. O goberno de Canarias, a través da Administración de Igualdade, unha das primeiras decisións que tomou pois estaba precisamente destinada a restaurar de alguna maneira a imaxen e os servizos aos maiores trans. Penso que Canarias abre camino e que temos que seguir todos nesa dirección. Polo tanto, falando de problemáticas en xeral,
de todo o colectivo, falamos de necesidade de coñecemento, pola sociedade desta realidade, de visibilizala nos libros de texto, en todas as escenas da vida. Por iso é tan importante hoxe o ter referentes en todos os eidos e que sean visibles. No ámbito da universidade tan importante, pois neste momento empezamos a ter referentes moi importantes como Marina Sáenz, como Lucas Platero, etc. Pero en todos os ámbitos da vida e tamén dos nosos maiores. Sí que é verdade que hai moitos maiores trans e todos pasan por esa situación de precariedade no máis básico que para a vida mesma temos que cuidalo. Ben, pois imos a pasar agora a esa terceira parte do noso debate que ten que ver co futuro, co que necesitamos, cos retos urxentes. Eu vou a señalar algunos, pero probablemente vos querades apuntar algún outro. Elio falou dun dos grandísimos problemas do colectivo trans, que é a precariedade laboral, a falta de emprego. Elio, que lle pedimos aos empregadores? Que lles pedimos aos empregadores? Pois poderíamos dicir dúas cousas que teñen que ir da man, porque non se pode facer unha sen a outra, que é contratar persoas trans e garantir que os lugares de traballo sexan lugares seguros para unha persoa trans, porque non serviría de nada contratar a unha persoa trans e despois non se vai cuidar que non reciba algún tipo de acoso laboral. Iso, claro, podemos falar de empregadores privados, digamos, da empresa privada, pero tamén de empregadores públicos. É algo que, ademais, está xa máis que demostrado que funciona para outros colectivos tamén con taxas moi altas de desemprego, algo que se está facendo cada vez máis, afortunadamente, para persoas que saen de situacións de violencia de xénero, para persoas en uns estudos superiores, todos os programas que hai de inclusión laboral dese estilo, case sempre, se non sempre, esas persoas despois, con esa experiencia, poden conseguir máis empregos, e isto para as persoas trans tamén é máis que necesario. Pois sí, darlles ese acceso a un emprego que lles permita sair do círculo de non conseguir emprego, non sair adiante, non avanzar. E que ademais os xoves trans actualmente teñen unha capacitación moi potente, capacitación no ámbito da formación profesional, no ámbito da universidade, é dicir, que temos xa moitos xóvenes trans visibles con unha capacidade laboral importante que semellan ter este tipo de problemas. En ese sentido, é importante a sensibilización e o coñecemento, pero por outra parte tamén é importante que os legisladores, os nosos representantes políticos, arbitren medidas que non serían novas, nin, como xa ben decía, se arbitraron outros colectivos, que permitan aumentar esas taxas e equilibrarlas, pois igual que outras políticas han ido funcionando. Non é nada novo e non é nada de xustiza, é de xustiza facelo, non? Elio, Patrick, añadirías alguna cuestión máis aos empregadores? Sí, sobre o que estabas a dicir, en Galiza xa, este ano todavía non se aprobaron, pero o ano pasado xa existían, se lles daban, os empregadores recibían bonificación se contrataban persoas trans. O que pasa é que como as empresas non coñecen esas medidas, non se dan a coñecer, a xente non contrata directamente. É dicir, para que? Logo ti, o que din todas as persoas trans, chegan a unha entrevista, o empregador está convencido de que esa persoa merece a pena, pero unha vez entrega a documentación, lle di que xa chamará e nunca chama. Eso non se... Probablemente esas medidas incentivarían, non? Pero por outra parte tamén cambiar a cultura e sobre todo misturarse, convivir coa realidade trans, que é o que realmente fai pois esa apertura mental e esa normalización da realidade, non? Vou a introducir unha cuestión que interesa
interesaballe moitísimo a Isabel tamén, pero creo que nos interesa a todos. Temos un novo goberno, temos un goberno de coalición entre dúas forzas progresistas que cada unha da súa maneira pois apostou pola realidade LGBT e pola realidade trans, pero nos dous programas pois hubo en su momento como un cuestionamiento sobre como abordar legalmente en materia de legislación os dereitos de todos os colectivos LGBT. Por unha parte, un movimento que entendía que as leis LGBT deberían de ser suficientes para contemplar as necesidades de todos os colectivos, pero por outra parte, outro movimento que plantexa que é necesaria unha lei integral para as persoas trans. Por que é importante, Isabel, que haxa unha lei específica, unha lei integral no Estado e en Galiza tamén para as persoas trans? Bueno, é importante porque a casuística trans é un pouco distinta dos outros colectivos do LGTB. Estamos con, por exemplo, a autodeterminación da identidade que acabas de nombrar. Bueno, a transexualidade aínda consta no manual de DSM-5, que é un manual psiquiátrico, como un trastorno mental. E entón, pois, eso, necesitamos pelear pola despatoloxización, que non somos enfermos. En realidade, son casuísticas, como dixen, moi distintas. E no caso dos menores, pois, con máis forza, porque os menores non están contemplados en ningunha lei. Ditouse a Lei 3/2007 para a rectificación da rexistral da mención ao sexo das persoas, pero non incluía aos menores. Entón necesitamos que sí, que recolla todos esos dereitos, que inclúa aos menores dentro deses dereitos, porque tamén son obxecto de dereito. Teñen que ser obxecto de máis protección aínda, porque a veces hai que protexelos da súa propia familia, porque, como che comentei antes, pois a veces non teñen apoio na súa familia, teñen rexeitamento, e eles non poden vivir a súa identidade se os proxenitores non nos acompañan. Bueno, hai que desterrar a idea de que somos donos dos nosos fillos. Os nosos fillos teñen que ser escoitados e non hai unha idade específica no que teñan autonomía. Un menor ten autonomía no momento en que entende o que lle estás explicando. E despois, pois, xa che digo, pois hai que establecer uns protocolos educativos, uns protocolos sanitarios, e hai moito descoñecemento, sobre todo hai moito descoñecemento. E entón, pois é importante pois que ten unha lei que regule todo iso, e aparte da lei LGTBI. De feito, hai en moitas comunidades en España que conviven as dúas leis. En Madrid, por exemplo, en Andalucía, conviven as dúas leis e bueno, sin ningún problema. Elio, algún argumento máis? Pois, ademais da cuestión da autodeterminación de xénero, que penso que é o máis importante e debería ser suficiente argumentación para isto, ademais é que é unha cuestión, pois como vimos dicindo, non, de xustiza, de xustiza histórica, e que xa nesta situación na que realmente as persoas trans estamos por toda parte, é algo que xa penso que xa estamos en todos os lugares da sociedade, digamos, hai persoas trans de todas as idades, hai persoas trans con todas as profesións, etcétera. Non podemos seguir sendo un grupo reducido que non sae dunha pequena burbulla, non ten sentido, e non pode ser que siga a haber pois os ataques a transfobia que segue a haber a día de hoxe. Non pode ser que iso se siga a
a permitir, non? Porque de feito se seguen a dar ataques tanto a nivel persoal como a nivel institucional, é porque non hai un castigo de ningún tipo, non hai unhas consecuencias. Calquera persoa pode acusar ás mulleres trans de ser homes disfrazados de muller que queren violar a outras mulleres no probador do ximnasio, e non pasa nada. Non pasa nada, esa persoa non recibe ningún tipo de amonestación, esa persoa non perde o seu emprego. E en cambio, seguramente, moitas mulleres trans, se no seu traballo se descubre que son trans e non cis, perdan o seu emprego. Reciban todo tipo de acoso, non? Tamén o vimos agora nestes meses de confinamento, que de feito tamén vimos notando no colectivo LGBT en moitas situacións que se nos acosaba simplemente pola nosa pluma, pola nosa expresión, pola nosa maneira de vestir. Por exemplo, un caso máis sonado dunha muller trans en Benidorm que non só recibiu insultos por parte de 2 policías, gravaron en vídeo, publicaron ese vídeo, e poucos días despois tivo que abandonar a súa cidade porque seguían a acosala, porque descubriron onde vivía e porque comezaron a chamala ao telefonillo e a acosala e a ameazala e tivo que marchar da súa cidade. Non pasou nada. Entón, claro, non podemos só traballar as asociacións, non podemos traballar só desde o activismo, se non hai unhas leis que nos amparen, se non hai unhas leis que castiguen todo ese tipo de comportamentos de acoso e de violencia día tras día. Claro, non podemos facelo nós só. Necesitamos unha lei. Patrick, algún argumento máis? Non estamos aquí tratando de xustificarnos, moito menos. O que estamos tratando é de facer un pouco de pedagogía, non? Para, sobre todo, combater algunos discursos, non? Que son bastante sesgados e interesados, non? E que de algún xeito nos cuestionan, non? Patrick, algún argumento máis que se... Sí. Sobre o da pedagogía, precisamente a lei trans procuraría que os documentos que se den nas escolas públicas leven perspectiva de identidade de xénero. E aparte de iso, tamén coa lei trans poderíamos decidir sobre os nosos corpos, é dicir, se unha persoa trans quere acceder a cirurxías ou non, ou simplemente a hormonas, pero non quere cirurxías, podería decidir. Incluso unha persoa non binaria. A cuestión é que se ti eres unha persoa trans, ti decides o que queres ou o que non queres, non te pode dicir un médico. É dicir, ti non tes por que pasar polos seus requisitos para acceder a un cambio documental. Iso non é xusto, iso é secuestrar os dereitos dunha persoa. Creo que non hai argumentos de alguna maneira que xustifiquen esa negativa, esa necesidade de abordar a realidade, os dereitos das persoas transexuais nunha lei que abrangue a todos os colectivos. E máis a mostra é que temos leis para moitos tipos de colectivos e situacións vulnerables que foron sendo quen de conseguir dereitos, non? As leis de memoria histórica, a leis de xénero, de maltrato das mulleres, etc. En ese sentido, falla unha lei que, de algún xeito, como vos decides, aborde transversalmente todas estas cuestións en todas as administracións públicas, dende un modelo, un enfoque apoiado nese concepto de libre determinación, despatoloxización e dereitos plenos no noso país. Quédanos unos minutiños, nada máis, e sí que quería ir agora ao terreno da nosa cidade, moi rapidamente, da nosa cidade a Vela Compostela, e aproveitando que estamos neste contexto, nun evento organizado polo Concello, pois quería rapidamente que necesidades detectáis na cidade de Compostela para que sexa máis inclusiva e que lle pedides á cidade de Compostela e ao goberno da cidade de Compostela especificamente para este ano e, sobre todo, o tempo que temos por diante. Elio. Pois, por exemplo, na cuestión do emprego
necesitamos un programa de emprego público para persoas trans, é unha necesidade absoluta. Necesitamos tamén que nos servizos sociais do Concello de Santiago de Compostela as profesionais, as traballadoras sociais, as psicólogas, as abogadas teñan unha formación en diversidade sexoafectiva e de xénero para que as persoas que accedemos a eses servizos recibamos unha atención correcta e non situacións de discriminación como xa se teñen dado e xa temos denunciado varias veces desde as asociacións. E tamén necesitamos a nivel municipal, tamén é unha cuestión autonómica, pero realmente tamén depende de cada cidade, necesitamos que exista un protocolo, digamos, consensuado coas persoas trans a nivel administrativo, a nivel sanitario, a nivel educativo, porque realmente non o hai. Moitas veces dependes de, no hospital hai un protocolo, en esta oficina hai outro protocolo, en moitos sitios non o hai en absoluto, non? Na universidade, por exemplo, aínda é tamén unha materia pendiente que as persoas trans podamos modificar o noso nome de uso. Todo se reduce a poder facer a nosa vida día a día sen que ninguén nos pregunte por que a foto do noso DNI e a foto da nosa cara real non se parecen en absoluto. Patrick? Máis que nada, servicios especializados en persoas trans, é dicir, no eido psicolóxico, no eido ginecolóxico, obstétrico, o que faga falta. É dicir, necesitamos xente que coñeza as necesidades das persoas trans. Tamén, outra cousa que sería boa para empezar a dar a coñecer o que son as identidades non binarias serían, como dicilo, comunicacións oficiais nas que se fale con lenguaxe inclusivo. Moi ben. Isabel, como nai tamén dun neno trans, que lle pides a Compostela? Bueno, eu pido como nai e como activista en xeral, pois gustaríame que se celebrara non só o día de hoxe, senón tamén o 31 de marzo, que é o día da visibilización trans, bueno, que se fixesen actividades deste tipo non só en xuño por ser o mes do orgullo, senón durante todo o ano. Despois, bueno, o que comentou Elio da relación coa administración do Concello, que se poida usar o nome sentido, como se fai nos centros escolares, desde que se implantou o protocolo. Despois, pois tamén nos gustaría que se crearan escolas de nais e pais onde se dera formación a nais e pais que teñan crianzas trans ou a calquera que estea interesado. Despois que se fagan campamentos LGTBI positivos onde as persoas encargadas de coidar a esas crianzas teñan unha formación en transexualidade, porque eu o ano pasado, unha experiencia persoal, chamei a moitos campamentos da Xunta e non da Xunta, e non tiñan monitores e monitoras formados en diversidade sexual. Para nós eso sería moi importante, claro, porque van a convivir ali varios días e teñen que saber como tratar a esas crianzas e como comportarse Pois está claro que se trata de celebrar o Orgullo Trans os 365 días do ano, e se trata tamén de facer esta cidade unha cidade moito máis vivible para as nosas crianzas, os nosos hermanos, hermanas trans. Creo que quedan moitos deberes apuntados para todas as administracións, especialmente tamén para o Concello. Quero agradeceros as vosas aportacións. Agardo, estou segura que foron de moito interés para todas aquelas persoas que nos están seguindo. Para min o foron, simplemente, pois eso, moitísimas gracias Elio, Patrick e Isabel. Podo facer un Sí, apuntamento? por suposto. Pequeniño.
Bueno, o 4 de xullo, en colaboración coa Confluencia Trans, da que formamos parte, xunto a outras 19 asociacións de todo o Estado español, está previsto unha concentración para solicitar a aprobación da lei trans en Galicia, será na cidade de Pontevedra, ás 6 da tarde. Pois Ali os aí quero ver. quedamos todos emplazados, todas as persoas trans, todas as persoas de ben, que consideramos que todos somos suxeitos de dereitos e que somos iguais, o día 4 de xullo, ás 6 da tarde, en Pontevedra. Moi ben, pois moitísimas grazas. Grazas a ti. Moitísimas grazas a vos por esta charla tan interesante. Pois imos continuar con esta gala sui generis, dándolle as grazas pola súa aportación tan enriquecedora. E agora vamos pasar a ver unha peza audiovisual que engloba desde o ano 1970, que este ano cumple o 50 aniversario da primeira celebración da Marcha do Orgullo. Este ano tamén é o 30 aniversario do colectivo gay de Compostela, son moitas celebracións todas xuntas neste ano, e encima tócanos esta pandemia, que lle vamos facer? E tamén se cumplen 15 anos da lei do matrimonio entre persoas do mesmo sexo. Entón, esta peciña que vamos a ver, unha peciña moi corta e moi bonita, resume todos estes eventos que vos acabo de decir. Imos alá. Cuidado. 2020 Santiago de Compostela, capital da diversidade. Somos historia de acollida. Somos unha cidade aberta, tolerante, cosmopolita. Gústanos celebrar, compartir e festexar. Con espazos nos que atoparse para logo perderse. Mais tamén sabemos comprometernos, reivindicar e loitar. Compostela é axudar, bicar, colaborar, pero sempre con empatía, con respeto, con pluralidade. Porque, sobre todo, Compostela é diversa. Moi ben, pois imos continuar e agora vamos xa coa música, que aínda que este ano non podemos estar todos xuntos para bailar, que é basicamente o que se celebra o Día do Orgullo, bailar, tocarnos, bicarnos, apretarnos uns a outros, que este ano desgraciadamente vai en contra das normas do goberno, pero eu espero que os que estedes vendo isto desde a casa estedes ben surtidos, que haxa unhas birriñas, que haxa uns mojitos, uns picoteos, e como diría Tierno Galván, o que non estea colocado que se coloque. Cada un dentro das súas posibilidades, non vayamos aquí a fomentar hábitos pouco saludables. Pero claro, é que levamos 3 meses dunha tristeza, porque, chico, a pandemia, estar pechados na casa curounos en saúde, pero para o tema do ligoteo vai fatal. É que celebrar esta gala así é un pouco como o sexo telefónico, non? Que che dá un gustirrinín, pero realmente non acaba de encher. E claro, se ti ves a televisión e dices non toques, non biques, non fales, non saúdes, saudar co codo, por favor, vamos a acabar sendo todos de Vox, vais a nos poñer a cara como Rocío Monasterio. Ese rictus que ten esa muller de angustia, eu creo que non se correu na súa puta vida dispensando a frase. Eu estaría por regalarlle un Satisfyer, porque eu creo que a sensación máis intensa que tuvo na súa vida foi o día que tomou a primeira comunión e le entró Dios nuestro Señor en el cuerpo. Falando de Satisfyer, o meu pobre Satisfyer estáme pedindo ERTE. Despois de 3 meses metida na casa, que tristeza. Xa está o mercado fastidiado e ora encima, antes aínda vas ao supermercado, te mirabas así co do lado, ora que a mascarilla non sabes quen vai debaixo. Pode ter a boca, como di meu amigo Isi, a un que non lavaba nunca os dentes, a un non che dixo que a laves, pero pásalle un sacho. E agora eso nin se ve.
É unha cousa ben triste, co divertidas que son as festas do orgullo, pero bueno, confiamos que para o ano que ven podamos estar todos chimpando na Plaza 8 de Marzo, gastando en os cartos nas copas de por ali, e abrazándonos e bicándonos e bailando xuntos. E para bailar é necesaria a música. Entón, voulle pedir aos nosos seguintes participantes que vayan pasando. O primeiro é Guillerme Fernández, que decir, músico, compositor, actualmente integrante do grupo de Vacas, pero bueno, forma parte da banda de Guadi Galego, foi membro fundador de Berrogueto, pero que vos vou decir que non saibades de Guille? A parte de boa persoa, e persoalmente eu teño que decir que nos compuxo unha banda sonora maravillosa para unha obra na que eu estou, que se chama A compañeira de piso, que merece non un premio, merece 1.000.000 de euros pola banda que nos fixo. E do outro lado temos a Ricardo de Barreiro. Hola, Ricardo. Actor, pintor, poeta e creador galego, que ademais é de Noia, que iso marca a parte, é creador co seu amigo Guille de propostas escénicas feitas desde o pequeno e o íntimo. E creo que eso pequeno e íntimo é o que nos van a ofrecer agora. Antes de nada, teño que dicir que foi tanta ansia por encher as paredes da miña casa que cando fixen o reconto había máis sexo, soidade e tabaco que a cordura dentro de min. Acórdome que tiña un pequeno rodo verde de esparto xusto diante da entrada. Acórdome que daquela gravaba a diario toda unha vida tan desfeita como a miña e que retornaba tan abducido de traballar en coche que me teletransportaba sen saber os kilómetros que fixesen falta. Acórdome que falaba só e que motorizado desvirgaba camiños mentras roía os dedos, vítima da fame histórica. Despois, cunha lima de cartón bicolor, dáballe formos anacos de unha que me quedaban vivos. Acórdome que os pulmóns falaban comigo, emitían pitidos en código morse os días pares e tamén os impares, pedindo neste meu peito conxestionado e en continua deconstrucción un espazo libre de fume onde poder respirar. Acórdome que fumaba tanto e tanto e tanto e tanto fumaba que me sobraban as horas do día e as da noite nas que non fumaba. Acórdome que emigraba sin papeles a toda canta casa allea había e que non me acordase a miña propia casa. Así aprendín a ser astronauta, a trinar unha guitarra de xoguete, a pintar a contrarrelós en filtro nin pudor, a transitar a deriva encharcado en lágrimas, a plantar os meus primeiros pinitos en inglés e a untarme tanto e tanto e tanto en vaselina que me resbalaba a miña propia existencia. Acórdome que me custou un mundo enteiro abrirme de poros, pero tamén me acordo que cando me abrín de todo entrou tal recua de peixes marcianos nesta marea miña con forma de casa que nin tan siquera me dou tempo a explicarlles que tiñan que limpar os pés, aletas, no pequeno rodo verde, de esparto, da entrada, xusto antes de entrar. Era sexo, só sexo, sexo asasino de medos e tabús, e tamén sexo homicida da orde e do control. Así permitinlle a pesca clandestina a algún dentista con ganas de experimentar na miña boca, e descubrín que teño talento. Permitinlle a entrada un peixiño perdido en pleno movimento migratorio do campo á cidade e que me timbraba a deshora para pedirme asilo político a cambio de nada e xuntos destruíamos toda a ditadura que se nos puxese diante. Permitinlle a entrada a un xurelo intérprete teatral con bumerán entre as pernas o que nunca lle collín o tranquillo e unha vez entroume nunha nasa que guindei polo balcón un home pirola tan grande e tan desproporcionado que non lle chegaba o sangue para bombearlle o resto do corpo. Permitinlle o submarinismo a un peixe indígena cun sabor e cun recendo a selva amazónica cando menos ben peculiar. Deixei entrar a un congrio deseñador supervanguardista que creaba cantinas 2.0 e outros espacios aún por definir.
Tamén nadei a crol cun rapaz ben xeitoso, poeta das palabras enrevesadas e con aire hollywoodiense. E loitei a vida e morte cun tiburón community manager que me mordía en vez de me bicar. E si, teño que dicilo, sempre me sentín carne, ao punto, presa do comensal máis voraz. Entrei en guerra telepática co mellor amante do mundo. Daquela, todo un peixe Papá Noel oceánico recuberto de pelo, paternidade e acento irlandés. E por último, deixei entrar ata a cociña a un neno nécora tan desnortado como a min. Todo un universo repleto de seres mitolóxicos en expansión, en continuo movimento de non ter parado a tempo. E vivía cando soñaba e morría cando vivía. Dormía amarrado a peixes con espiñas velenosas, namorado da sensación de partillarme, de facer caldo xuntos e de quedar satisfeito do valor cumprido, pero completamente baleiro, por dentro, oco. Completamente oco, un conxunto de osos enchoupados en melancolía e en tabaco. Acórdome que cada mañá acordaba sen abrir os ollos por medo a non ver ou a seguir acompañado. Entón, imaginaba ir ato baño, sonámbulo, espido, abrir o grifo da miña pileta atlántica, a tancher a marea toda e lavarme a cariña cuberta de escamas. E acórdome como se fose hoxe do día que sonou o timbre da miña casa. Acórdome que abrín os ollos sen eu mandarlle recado sequera e saltei dun chimpo da cama dispostísimo a abrirche a porta. A ti, pero non, aínda non estabas, aínda non chegaras. Que va, son barquiño branco, acartonado e cargado de profilácticos, agonizaba encallado no pequeno rodo verde de Esparto, tocando as sirenas ás portas do Gran Sol. E sabes unha cousa? Ese día, xusto ese día todo cambiou. Vos decir unha cousa, íntimo sí, pequeno non, que bonito. E continuamos. E agora ven Faia Díaz, fundadora e integrante con Guille do Grupo de Vacas, que vos vou decir do Grupo de Vacas, canto nos fixeron bailar o ano pasado, Dios mío. E ademais unha rapaza guapa como ela é sola, boa veciña e xeitosa. Pois van facer un par de temas os dous xuntos, eu deixo-vos con eles e volvo despois. Velha da terra morena, pensa que é já lua cheia, bela que a onda condena. Feita em pedaços na areia. Sai a rota subindo a estrada, ainda à noite rompendo bem. A mulher pega na braçada, erva fresca, suprimo bem. Cantarola numa ramada, pela estrada vem a mulher. Meu senhor, nesta caminhada, nem se lembra do amanhecer. A quem viva sem dar por nada, quem morra sem tal saber. Velha ardida, velha queimada,
colle a fruta si queres comer. A noitinha a muller alcana, quen lle compra do seu manjar para dar a cabrinha mansa erva fresca da cor do mar. Na calçada uma mancha negra cobriu tudo e ali ficou. Anda velha da saia preta, flor que ao vento no chão tombou. No inverno terás fartura de erva fora, supremo bem. Cantarola tua amargura, manhã moça nunca mais vem. Feita em pedaços na areia. Moitas grazas. Un saúdo a toda a xente que nos está vendo por streaming. Esta canción que acabamos de cantar é unha canción do Seca Afonso e aquí imos cantar agora é do Narf e ten un estribillo moi sinxelo que di uo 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 uo. Entón, aquí non temos público, pero dende a casa tamén se pode cantar e así non vos escoita ninguén desafinar. Eu sou de Zemambico, son unha filla do sol. Levo gravado no rostro o sorriso da natureza, no abrazo quente da noite, ou esa brisa do mar, ou ese a voz dos tambores gritando no embalo das ondas. Non estou a soñar, Zemambico é un bom lugar. Oh, oh, yeah. Oh, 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 yeah. Dorme, meu amor, dorme, meu bem. Oh, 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 yeah. Das estrelas quixeron facerme feliz e deronme como presente a vontade de danzar. Non estou a soñar, Zemambico é un bom lugar.
tan fértil, todo podes ofrecer. Flores e froitos que nacen e crecen con alegría. Os donos do paraíso son os teus fillos, oh mãe. Dá-lhes calor e alimento de geração em geração. Não estou a sonhar, se Mambico é um bom lugar. Os deuses lá das estrelas quixeron facerme feliz e deronme como presente a vontade de amar. Non estou a soñar, se Mambico é un bon lugar. Oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah. Dorme, meu amor, dorme, meu bem. Oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah. Dorme, meu amor, dorme, meu bem. Não estou a sonhar, se Mambico é um bom lugar. Não estou a sonhar, se Mambico é um bom lugar. Não estou a sonhar, se Mambico é um bom lugar. Que preciosidade, que voz bonita. E falando de voces bonitas, pasamos dunha e vamos a outra. A que ven agora, pois foi fundadora con Guille de Berrogueto, e a partir de aí que vos vou contar, que sería estar aquí hasta as 3 da mañán contando a cantidade de premios, de discos, de... Bueno, deixo-vos con Guadi Galego, outra voz maravillosa. Ali onde calman os ventos, onde a noite fai o seu leito, un leito pracido e lento como o día perdendo tempo. Tempo que pasa e non para sen pedir o consentimento. Tempo que toma partida polos amores cada vez máis fríos. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Espertaban as encrobas mentres as lobas soñaban cun roteiro de esperanza para toda a súa manga. Unha parola coa xente nas paradas de cada bairro, nun andelo, nunha beira, na sombra de cada carballo. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu roubamos palabras ao vento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor.
alimentas meus medos, eu xa non creo nos demos. Son paxaro ventureiro polos camiños do ceo. Non alimentas meus medos, eu xa non creo nos demos. Son paxaro ventureiro polos camiños do ceo. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Graciñas. Estou encantada de que este Guillem Friends hoxe que me convidara a estar neste día tan importante, neste ano tan importante que o ano do COVID, pero é o ano do antifascismo. A loita continúa, seguimos avanzando, vamos no bo camiño porque somos moitas máis e podemos con todo, e sobre todo que estamos cheas de vida e cheas de forza para o que poda acontecer. Así que eso, até o ano que ven, que esperemos que estén as rúas e os teatros cheas de xente. Voltar á terra que vos viu nacer, onde os povos deixan ver limpo e máis limpo sol por. Voltar onde a pedra viu medrar, onde as rúas estreitan, onde os bares non fechan. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, chea de vida, chea de vida, chea de vida. Voltaremos vernos noutro momento, voltaremos vernos como memento, voltaremos vernos por fora e por dentro, voltaremos vernos en silencio, con respecto, en silencio, sen pretensións, en silencio, en silencio. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, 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 chea de vida,
Martiñas. Cheos de vida, esperamos vernos o ano que ven, e eu espero poder volver subirme a estas tábuas dentro de pouco e que en vez de estares aí, esteades aquí vendo e aplaudindo a xente que estea encima deste escenario. Eu xa hai un cacho que non preciso destas tarxetas, pero que me fan sentirme como Mayra Gómez Kemp e seguinas sacando porque me sinto fabulosa. Dame ganas de decir, no primeiro, se escolles o primeiro sobre, podrás facer un viaxe longo a través do Arco da Bella, ata o infinito ou máis alá, e ata aquí podo ler. É fantástico. Só decir que ata aquí chegou o noso acto. Non podo pedir que entren os participantes porque pola distancia social é todo un pouco raro. Espero que o gozarades igual que o gozamos nós. Paréceme que a pesar de non poder bailar e non poder estar todos xuntos nas rúas, creo que a reivindicación merecía a pena seguir sendo celebrada e acordarvos que hai unhas eleccións e aí podedes decidir a quen queredes que vos goberne, quen queredes que tome as decisións que educan os vosos fillos e as futuras xeracións. Nada máis que decir. Só espero que pasadedes un día do orgullo fabuloso e o ano que ven, vémonos nas rúas, nesta Compostela diversa. Ata o ano que ven.